Onte tuvemos dous accidentes no mesmo día, pero é que en un mes van 4 mortes. É unha lacra realmente que debemos tomar medidas para que non exista. A mitade dos tractores que pasan a IPV en Galicia teñen máis de 40 anos. Eses tractores tan embellecidos teñen falta de medidas de seguridade, sobre todo seguridade antivuelco. Falamos de cabinas, falamos de arcos de seguridade ou de bastidores. E tamén temos unha población embellecida. Dúas persoas perderon a vida en senllos accidentes de tractor. Un dos sinistros foi na Pobra do Brollón. A propia vítima chamou os servizos de emerxencia. A pesar do operativo desplegado no lugar, cun helicóptero medicalizado non foi posible salvarlle a vida. Outro falecido é un veciño de Arzúa que quedou atrapado entre o seu tractor e unha árbore cando estaba cortando leña. Boas tardes, venres 10 de abril. No Galicia Noticias de hoxe tamén fomos a Sada no día despois do incendio devastador nunha nave industrial no polígono do Espírito Santo. Unha nave da compañía Trisón da que aínda hoxe segue saindo unha pequena columna de fume negro e a que se achegou a Policía Científica para investigar as causas. Chega o momento da avaliación de danos que se concentran nun 15% das instalacións da que é a sede central da compañía. O día de onte foi un día complicado, emocionalmente tamén complicado, impacta ver o estado deste trozo da nave. A día de hoxe, xa con máis serenidade, realmente a afectación é sobre un 15% das nosas instalacións apenas. Esta nave ten 3 plantas, esta é a parte do almacén. O almacén está dividido en tres sectores distintos, xustamente preparado por si hai un incendio. Ardeu un dos sectores, os outros 2 están intactos e as outras 2 plantas están totalmente intactas. Unha autocaravana quedou completamente calcinada en Valdoviño tras incendiarse durante a madrugada. O vehículo estaba estacionado na rúa cando comezou a arder. Non había persoas no interior, polo que non houbo feridos. Iso sí, as lapas afectaron os valados de algunhas casas próximas e danaron os contadores da auga da luz. Agora investigan a orixe do lume. Andaba para arriba, pero no sé, una cosa curiosísima, porque esta calle está ascendente, la caravana, bueno, se ven las marcas, si no han dado 5 o 6 metros, yo creo que han dado esos 5 o 6 metros, mi coche, si no lo quitamos, se lo había llevado por delante, me imagino. Todos salieron a quitar coches corriendo, porque bueno, era bastante una situación complicada. Roubaban móviles de gama alta en festas e eventos públicos, pero pilláronos. Foi nunha operación conxunta entre a Garda Civil e a Policía Nacional. Os ladróns actuaban en toda Galicia, fixéronse con mercadoría valorada en máis de 200.000 euros. En este caso es muy sencillo, buscaban las fiestas patronales de mayor aglomeración. Estamos hablando de Ardelucus, estamos hablando del San Froilán de Lugo, estamos hablando de las fiestas del Albariño de Cambados, de los carnavales de Orense, carnavales de Coruña, fiesta de la Micaela de Buño, o sea, de cualquier tipo de actividad popular en las cuales haya una aglomeración tan grande de personas que su actividad delincuencial pase desapercibida. Casi el 97% de las víctimas son mujeres, lo cual es un hecho que hay que reseñar, porque evidentemente no es lo mismo el poder realizar un hurto o un robo a un varón que por complexión a lo mejor pudiera defenderse más. Hai polémica no centro da cidade de Ourense pola decisión do Concello de converter as fontes que había na Praza das Mercedes en grandes xardineiras. Os hostaleiros e comerciantes da zona queixanse do mal cheiro da zona. Din que botaron esterco a modo de fertilizante na terra e que están a poñer plantas ornamentais, algo que, segundo explican, lles espantou a clientela. Na terraza sentáronse 2 mesas, dixeron que non aguantaban o cheiro e marcharon. Insoportable. Tanto así que nosotros tuvimos que cerrar el día martes porque los clientes se quejaban mucho por el mal olor. Hombre, lo normal es que arreglen las fuentes y pongan agua, no pongan tierra ahí con flores. Eu preferiría que amañaran as fontes. Comezamos en Sada, no día despois dese virulento incendio que estragou unha nave no polígono do Espírito Santo. Hoxe chega a hora da avaliación dos danos e de ir retomando unha actividade que neste caso, Reyes, parece que non se viu moi afectada.
Sí, esta mañá o director financeiro da compañía dábanos conta de que as lapas devoraron só o 15% da totalidade destas instalacións, ou o que é o mesmo un terzo desta zona onde tiñan o almacén. Agora están á espera da valoración dos técnicos, que serán os que decidan se esta zona da nave se pode reconstruir ou é mellor derrubala. Tamén ata aquí se achegaron esta mañá, como ven, efectivos da Policía Científica que están realizando xa labores de inspección ocular para tratar de esclarecer as causas do lume. Unha pequena columna de fume negro continúa saindo do interior desta nave da compañía Trison tras o lume devastador declarado na madrugada deste xoves. O día de onte foi un día complicado, emocionalmente tamén complicado, impacta ver o estado deste trozo da nave. A día de hoxe xa con máis serenidade, realmente a afectación é sobre un 15% das nosas instalacións apenas. Esta nave ten 3 plantas, esta é a parte do almacén. O almacén está dividido en tres sectores distintos, justamente preparado por si hai un incendio. Ardeu un dos sectores, os outros 2 están intactos e as outras 2 plantas están totalmente intactas. Xusto debaixo desto hai unhas oficinas, que é algo de auga nas oficinas, que se limpa e xa está. Nesta nave do Polígono Industrial do Espírito Santo, en Sada, é onde teñen a sede central. Aquí 200 traballadores teñen os seus postos de traballo. Tras o incendio, comezaron a teletraballar, polo que a actividade desta compañía, con presenza internacional no sector audiovisual e tecnolóxico, non se viu afectada. Porque estamos preparados para teletraballar. Hoxe aquí non hai ningún traballador, porque os venres, desde fai anos, traballamos todos da nosa casa. Pois a semana que ven teremos o que estender algún día máis, pero non vai afectar as nosas operacións, porque, como digo, isto afecta a unha terceira parte do almacén. Nos ademais temos tamén almacéns e naves en Barcelona, en Madrid, en Alemania, en Francia, 2 en Reino Unido, en outros sitios incluso fora de Europa, co cal logísticamente é moi fácil desviar, pois, se algo que iba a salir desde aquí, pois saldrá desde Madrid, e xa está, ou desde Barcelona ou desde Frankfurt. Toca tamén descubrir as causas das virulentas lapas e para elo a Policía Científica xa traballa na zona. Temos que acabar a parte de peritaxes, etc. Vamos a empezar cos traballos de limpeza das oficinas, que tamén se van completar hoxe. Como ainda queda algo de cheiro a lume dentro das oficinas, non vai ser algo que o luns probablemente non imos volver para traballar aquí, polo menos non todos, pero quizás mediados da semana que ven xa podamos empezar a retomar unha certa normalidade. Entre mentres, a nave permanece acordoada e con esta demoledora imaxe. En menos de 24 horas, Galicia suma 2 novos falecidos en accidentes de tractor. Acontecían onte na Pobra do Brollón en Arzúa. Unha traxedia que volve por de manifesto as circunstancias e as causas en que se producen estes sinistros. A maioría dos accidentes son por emborco, o que hai que sumar un parque móvil moi embellecido e sen as suficientes medidas de seguridade. No que levamos de 2026, Galicia suma un total de 4 falecidos por accidente de tractor, cifras moi altas que se producen xusto coa chegada da primavera e no momento do inicio da actividade agrícola. As 2 últimas mortes producíanse onte en menos de 24 horas, na Pobra do Brollón e xa de noite en Arzúa. As mortes se producen casi todas por volco, non? Por emborco. Pero hai outro tipo de accidentes asociados por atrapamentos ca toma de forza, sobre todo, ou atrapamentos cando estamos enganchando e desenganchando os apeiros. Galicia conta cun parque móvil de tractores moi embellecido, 260.000 vehículos que hai na nosa comunidade, máis do 50% superan os 40 anos. Eses tractores tan embellecidos teñen falta de medidas de seguridade, sobre todo de seguridade antivuelco. Falamos de cabinas, falamos de arcos de seguridade ou de bastidores. Pero tamén pasar a ITV, onde valorarán os nosos freos, que estean en perfecto estado para dar resposta a ese traballo en terreos moi irregulares. E, por suposto, o uso do cinto de seguridade. Todos estes elementos salvan vidas. De feito, a xente que di, no, que eu cando vai a volcar, eu salto do trator. No, o que é que sentarse no trator, e sentar no trator, co cinturón de seguridade, e eso o que fai é que, como se fora unha cápsula, ainda que non a teña, que ao final estás aquí, eso aguanta do peso do trator para que non veña encima túa. Outro dato que se debería ter en conta é a idade dos condutores. O 90% dos falecidos en Galicia superaban os 65 anos.
Un tractor é un vehículo que pesa 3, 4, 5 toneladas, que é difícil de parar, que ten uns sistemas moi distintos de frenado ou embrague, etc., que ten un coche. Eu penso que deberíamos facer un pouco de conciencia de que a partir dunha idade non se debería empregar o tractor. Calquera persoa con carné de conducir pode levar un tractor de ata 10 toneladas. Consideran que é un erro, xa que deberían contar cunha formación específica. Por iso estánse a levar a cabo campañas de prevención e informativas. A iso súmase unha lexislación obsoleta permisiva coas herdanzas. Pedíanlle 18 anos por intento de asasinato, roubo con violencia e un delito continuado de estafa, e aceptounos. O xa condenado é un exempregado de banca da provincia de Lugo. Así xa lles contamos máis aquí, no Galicia Noticias. A Policía Nacional investiga a caída dunha nena de 10 anos dende un sexto andar en Vigo. Aconteceu na rúa Juan Loriga a noite pasada. A alarma deuna un home que atopou tirada na rúa. Foi trasladado ao hospital con vida, pero o estado moi grave. Segundo fontes policiais, todo apunta a un tráxico accidente. A Garda Civil do Carballiño detivo 2 persoas por tráfico de drogas. A operación Mantis OU iniciouse no mes de febreiro coa aprehensión de 18 pílulas de MDMA e 4 doses de cocaína e outras tantas de heroína. Derivado destas investigacións, a Garda Civil detivo esta semana outro veciño do Carballiño e tras realizar un rexistro no seu domicilio, incautouse de 40 gramos de cocaína, heroína, pílulas de metadona e varios útiles para envasar droga, incluídas básculas de precisión. Con este operativo dan por desartellado un punto de venda en pequenas cantidades de droga na vila do Carballiño. E tabaco de contrabando, interceptado pola Garda Civil na provincia de Pontevedra. A Patrulla Fiscal e de Fronteiras de Vigo incautouse dun total de 193 kilos de picadura de tabaco e 50 paquetes falsificados en inspeccións preventivas de paquetería. As investigacións apuntan a que os destinatarios o mercaban a través de internet e que procedía do centro e do sur de España. O seu destino, localidades como Marín, Bueu, Pontevedra ou Sanxenxo. Un exempregado de banca aceptou 18 anos de prisión na Audiencia Provincial de Lugo por intento de asasinato, roubo con violencia e un delito continuado de estafa. O autor dos feitos recoñeceu que intentara matar unha veciña de Xermade para facerse cos cartos que tiña na conta bancaria. Luís Rancaño Bouso, exempregado de banca, foi condenado a 18 anos de cadea por asasinato en grado de tentativa, roubo con violencia e estafa continuada. No xuizo celebrado na Audiencia Provincial de Lugo, recoñeceu que en 2022 asaltara a vivenda dunha veciña da parroquia xermadesa de Candamil e que a golpeara na cabeza cun obxecto contundente coa intención de matala, apoderarse do seu teléfono móvil e ter así acceso á súa banca electrónica. O autor dos feitos coñecía de antemán o estado das súas contas, das que extraeu uns 20.000 euros. Como consecuencia do golpe sufrido, a muller foi ingresada na UCI do ULA e dende entón é unha gran dependente que se despraza en cadeira de rodas. Pola súa parte, o agresor encóntrase en prisión preventiva sen fianza dende hai 4 anos. Ante o tribunal, aceptou as penas solicitadas pola Fiscalía, que inclúen o afastamento da vítima a 1000 metros durante 48 anos. Así é todo, non houbo acordo tocante á responsabilidade civil. A Fiscalía pide o pagamento de máis de €500.000 euros, mentres que a acusación particular eleva esa cuantía a case €1,5 millón. Malas noticias pro deporte máis pegado á rúa, o deporte local. O club Marín Futsal denuncia un novo roubo no pabillón da Cañota. É o segundo en menos dun mes, Mónica. Si, nesta ocasión os ladróns forzaron os accesos, romperon as persianas e causaron distintos destrozos nesta instalación onde adestran os rapaces do futsal, pero tamén doutros clubes de Marín. Os asaltantes levaron un ordenador e os produtos das máquinas de vending. A entidade pide medidas urxentes para protexer o pabillón. Desde o Marín Futsal denuncian públicamente o roubo e os actos vandálicos no pabillón da Cañota, unha instalación municipal que o club emprega co tío con máis de 300 rapaces. Recentemente inaugurada unha reforma que lle fixemos, fai pouco, fai 6 meses, unha cousa así, e o segundo roubo que temos na instalación, e pola noite sempre, entran, as portas de entrada non aparecen forzadas, pero que si dentro aparecen forzadas pois todo o que as máquinas de vending, o que é a cantina dun dos clubes que está
traballando o que fai a súa actividade ordinaria nese pabillón. Os ladróns romperon as persianas, forzaron as portas e varios armarios e causaron diferentes estragos nas instalacións. Outro dos seus obxectivos foron os produtos das máquinas expendedoras, as bebidas da cantina e un ordenador da oficina. Na zona, os veciños piden que se incremente a seguridade. Más policías, más presencia. Yo creo que con la presencia ya, pues, haría. Un poco abandonada por lo que veo, no pasa mucha gente. Yo que paso todos los días por aquí al gimnasio, lo noto así muy abandonado. Son cosas sin moita importancia, porque aquí pode haber aí botas ou Coca-Cola ou casas de naranja ou agua, que pode haber aí. Este é o segundo roubo en menos dun mes. Desde o Concello estudan medidas para aumentar a vigilancia. A verdade é que si chamamos a atención e temos que ver de que xeito podemos reforzar as medidas de seguridade para que non volva a ocurrir, claro. Tamén desde o club piden que se adoiten as medidas precisas para que estes actos non queden impunes. En Oleiros están roubando cable da iluminación pública nas urbanizacións, aínda que neste caso non chegan a quedar as escuras, Nuria. Sí, Raúl, ou alo menos non afecta o alumeado ali en todos os lugares en que sustraen o cobre das farolas, e é por iso que moitos veciños nin se decatan. É o que acontece xusto nesta urbanización de Xaz, onde os veciños non se deron conta, e é que os ladróns executan dous tipos de roubos, segundo nos puderon contar fontes municipais, e só nun caso deles afecta ao servizo público e quedan, por tanto, sen luz. Sexa como for, o caso é que esta situación se ven repetindo de forma recorrente xa dende hai máis dun mes e afecta a urbanizacións de Mera, de Santa Cristina, de Iñás ou aquí de Xaz. O coste pro erario público supera xa os 20.000 euros e a cousa podería ir a máis. Quedou extinguido o incendio registrado nas últimas horas nun garaxe de Pontevedra que obrigou a desaloxar todo o edificio. As lapas provocaron esta enorme fumareda e foi preciso pechar o acceso á rúa. Tamén se desaloxou de xeito preventivo o edificio lindeiro. Houbo danos materiais importantes, pero alo menos ninguén quedou ferido. O lume afectou tamén o primeiro piso do inmoble. Segundo as primeiras investigacións, puido comezar nunha furgoneta que levaba tempo estacionada no interior ou tamén nun colchón que estaba situado a carón dela, tal e como nos comentaban tamén os vecinos. Estaba ardendo ese coche que estaba estacionado aí, leva unha chea de meses ese coche aí metido, e non sei de onde provocou o incendio, non o sei. Aí tamén estaba vivindo un indigente desde facía varios meses, pero a verdade é que era un chaval que non molestaba a nadie, tiña un colchón, pero o indigente levaba dous días sin vir por aquí. O propietario do coche pois di que el cando baixou mirou ardendo o colchón. Non sei. Un incendio que se declaraba de madrugada calcinou por completo unha caravana en Valdoviño. O vehículo estaba estacionado na rúa cando comezou a arder. Por sorte non había ninguén dentro. As lapas causaron danos en casas próximas e danaron os contadores de auga e de luz. Agora investiganse as circunstancias que provocaron o lume. Un forte estourido despertaba na madrugada deste xoves os veciños da rúa Lavandeira en Valdoviño. Sobresaltados saíron das súas vivendas sen saber moi ben o que ían a topar. Vivo aquí al lado y sobre las 6 menos algo de la mañana mi hijo nos llamó, a mi marido y a mí, nosotros no oíamos nada, que dormimos al otro lado, pero él se despertó con explosiones, entonces nos despertó, bajamos corriendo y bueno, la caravana esta estaba ardiendo ahí y dando unos, bueno, pitaba también el claxon, bueno, horrible, y además mi coche estaba pegado a la caravana. De inmediato chamaron os equipos de emerxencias que cando chegaron atoparon a caravana completamente calcinada. Estaba bastante desarrollado xa, entón o único que poideron facer foi apagar e intentar que non se estendera, que afectou a un cuadro de alumeado público que había preto e o cierre dunha vivenda tamén. Chegaron os bombeiros do Parque Comarcal do Eume, que tamén cubren zona, cando xa as labores xa estaban prácticamente rematadas e controladas, e xa co seu apoio rematouse a extinción, cubreuse con escuma, que é o habitual. O vehículo estaba estacionado nesta rúa cando por causas que se descoñecen comeceu a arder. O que máis sorprendeu os veciños foi a virulencia do lume que provocou a máis o desprazamento da caravana uns metros. Andaba para arriba, pero non sei, unha cosa curiosísima, porque esta calle está ascendente, la caravana, bueno, se ven las marcas, si no han dado 5 o 6 metros, yo creo que han dado esos 5 o 6 metros, bueno, mi coche si no lo quitamos se lo había llevado por delante, me imagino. Todos salieron a quitar coches corriendo porque, bueno, era bastante una situación complicada.
A maior inquedanza dos veciños e dos equipos que se desprazaron ata a zona era que houbese alguén no interior da caravana. Afortunadamente, estaba baleira. Nosotros también la inquietud que teníamos al principio es que pudiera haber alguien en la caravana, porque la caravana llegó el día anterior, se la pusieron ahí, no sabíamos de quién era, y bueno, teníamos cierto, si hubiera alguien durmiendo, afortunadamente no había nadie. O lume afectoulle a varias vivendas desta rúa e tamén causou danos nos contadores en algún farol. E unha caixa de contadores de alumeado público que había ali que veuse afectada polo lume da autocaravana e un cierre vegetal dunha vivenda que había preto tamén, que foi tamén unha das cousas que se fixo, evitar a propagación para evitar danos maiores. O vehículo quedou totalmente estragado. Agora investiganse as causas que puideron provocar este incendio, mentres os veciños agardan a súa retirada da vía pública. Golpe a un grupo criminal que roubaba móviles en Cantafesta a vía, dende hai alo menos 2 anos. Non foi casualidade que as denuncias por roubos de teléfonos de gama alta caeran do medio cento do ano pasado a media dúcia este ano no entroido de Ourense. Saíron festeiros, non perdían unha. Los grupos de las fiestas patronales, estamos hablando de Ardelucus, estamos hablando del San Froilán de Lugo, estamos hablando de las fiestas del Albariño de Cambados, de los carnavales de Ourense. Viaxaban a propósito dende o norte de África con escala en Francia, aloxábanse en pisos alugados na Coruña e dende aí a bailar. Iban a la fiesta en las cuales haya una aglomeración tan grande de personas que su actividad delincuencial pase desapercibida, buscaban objetivos. O obxectivo móviles de Apple e as víctimas dun perfil definido. El 97% de las víctimas son mujeres, el perfil de víctima está muy marcado. Entendemos que no se cortaba en el caso de tener que utilizar la violencia si fuera necesario, porque realmente sería una violencia no excesiva. Levaban 2 anos actuando. No entroido de Ourense do ano pasado puxeronse as botas, houbo medio cento de denuncias. Este ano detiveron o primeiro membro do grupo xusto antes de que comezaran os festexos e os roubos caeron nun 87%. Houbo como media dúcia. O segundo membro caeu aí uns días. Viña a facer o agosto na Semana Santa. Sempre actuaban igual. Lo llevaban ese dispositivo al vehículo, lo dejaban en el maletero, desactivaban y luego volvían a hacer su actividad criminal. Esos teléfonos los traían para sus pisos francos aquí en Coruña y lo que hacían eran intentar desbloquear esos teléfonos. Unha vez desbloqueados os móviles facían o camiño de regreso, outra vez para Marrocos e Alxeria para vendelos e investiganse para algo máis. Que te puedan robar la red social para luego pedirte dinero por ella, que usen tu red social para vender productos ilegales o ofrecer servicios ilegales. Es muy habitual y si hablamos de redes sociales también podemos hablar de contraseñas bancarias, que sería mucho más fácil. Entonces, en el mundo actual tiene más valor información que se está obteniendo personal de esos terminales. Precisamente dende hoxe aumentan as penas por roubar teléfonos móviles que poden ir ata os 3 anos de cárcere. Calculase que este grupo roubou nestes 2 anos máis de 200, cun valor que supera os 200.000 euros. A de hoxe está a ser unha xornada de sol e temperaturas altas, ata 30 graus se agardan en Ourense, aínda que os termómetros van descender bruscamente, Demetrio. Sí, agora mesmo estamos a 25 graus e subindo as previsións, como moi ben apuntabas agora mesmo, dignos que nesta provincia de Ourense os termómetros acadarán eses 30 graus e incluso que os poderían superar. De feito, agora non son poucas as persoas que intentan poñerse á sombra, algúns aproveitar estas rayolas de sol máis propias do verán que da primavera e a maioría agarda a fresca. Parece que estamos xa no verán, moita calor agora mesmo xa na cidade de Ourense. 30 grados eu xa, para mí xa é moito. Pero bueno, mañá xa baixan as temperaturas, entonces a ver. Moi duro para correr. A verdade é que estos grados afectan e costa moito máis. Onte a noite, ás 11 da noite, tiñamos a terraza chea, unha temperatura que parecía que estábamos en pleno Bravo. Isto axuda moito, pero bueno, xa dan baixada seica para mañá e pasado. Pero mañá creo que xa vai cambiar, que vai haber un cambio bastante brusco, que van baixar un montón as temperaturas e logo volveremos outra vez ás temperaturas altas. Temos que abrigarnos ben e procurar adaptarnos aos cambios. En Ourense seguimos porque hai indignación no centro da cidade pola decisión do Concello de improvisar, segundo os veciños, nas fontes que había na Praza das Mercedes, grandes xardineiras. Din que o que deberían é arranxalas porque levaban anos en funcionar, pero o peor, segundo os hostaleiros da praza, foi o fedor do esterco que botaron
coa terra onde están a poñer as plantas. Un cheiro insoportable que lles espantou a clientela durante días. Nós chegamos aquí ao Luz, atopámonos con isto cheo de esterco, e nada, abrimos o bar 5 minutiños ata que demos conta de que era inviable e pechamos 3 días. Na terraza sentáronse 2 mesas, dixeron que non aguantaban o cheiro e marcharon. Este non foi o único bar da céntrica Praza das Mercedes de Ourense que tivo que pechar polo fedor do esterco. Insoportable. Tanto así que nosotros tuvimos que cerrar el día martes porque los clientes se quejaban mucho por el mal olor. Una señora que me pidió un café afuera, en la terraza, no se lo dio tomado. Me dijo, mira, lo siento, cóbrame que no me voy a tomar esto, no puedo. Vinieron los camiones, vinieron sin avisar también y que olía fatal. Entonces nada, pues a nosotros nos implicó tener que cerrar la puerta del negocio, poner el aire, todo aquí, muchas quejas. Hoxe o mal cheiro xa marchou, pero os hostaleiros queixanse de que tiveron perdas toda a semana. Abrimos onte por primeira vez. Entón nada, ese diñeiro obviamente non nos lo van a repoñer. Nadie se sentó en la terraza y a nosotros nos afectó mucho. La gente no podía estar ni aquí adentro ni en la terraza tampoco, porque, wow, de verdad era muy desagradable. Claro, a nosotros nos toma de sorpresa porque a nosotros no nos mandaron un comunicado, ni una carta, nada. O Concello de Ourense decidiu botar terra onde antes había auga, despois de varios anos coas fontes estragadas. Hombre, lo normal es que arreglen las fuentes y pongan agua. No pongan tierra ahí con flores. El Concello no las va a cuidar y es un paso de gente de fiesta y todo, y al final eso va a ser un barrizal y todo, y van a dejar la zona hecha un desastre. É unha zona de transición de xente que vai dos paus ás discotecas, que estamos fartos de limpiar vómitos, de limpiar cagadas, de que nos rompan as macetas, de que nos rompan o mobiliario. Entón, o que vai pasar con isto é que vai durar 2 telediarios, non máis. Entón, parecenos unha idea estúpida. Eu preferiría que amañaran as fontes, decorar un pouco máis poden estar as fontes e ao mesmo tempo pois, de haber arboleda e césped ou que sea, creo que hai sitio para todo. Yo creo que es la peor solución. Las fuentes fueron concebidas para ser fuentes y si no pueden volver a ser fuentes por algún tipo de motivo técnico, sabes, de fuga o de lo que sea, creo que es la peor solución. Dende a Alcaldía de Ourense, como é costume, non informaron os medios dos motivos, pero un técnico no lugar sinalou que o arranxo e o mantemento das fontes estaba sendo moi cuantioso. Un club ciclista de Moaña, que é unha escola de 80 rapaces que adestran na área recreativa de Chans, en Bueu, cando se formou há 2 anos, obtivo o compromiso do Concello de encargarse do mantemento, xa que levaba tempo abandonada. Despois de todo ese tempo, non cumpriron o compromiso e, malia as constantes reclamacións, o lugar está cada vez máis deteriorado. Denuncian que adestran en condicións insalubres. Amadeo chega á área recreativa de Chans, en Bueu, onde adestran os 80 rapaces do club ciclista THC Bike para contarnos en que condicións o fan. Fai 15 días había aquí unha pila de rodas de algún taller que levou aquí que non ten sentido, porque é máis difícil traer aquí a basura que leválo ao punto limpio. Lixo a entrada dunha área recreativa que leva abandonada moito tempo e que, cando o club solicitou permiso para adestrar, hai 2 anos, obtivo o compromiso do Concello de que se encargarían da limpeza e o mantemento. Pero 2 anos despois, a deterioración e a maleza demostran que nada diso se fixo. O bar que se montou aquí na época que, digamos, máis dourada de área de Chans, onde se viñan a facer moitos cumpleanos, e servíase aquí os cafés e os refrescos. O perigo desto é que está aberto, pode entrar calquera aí, incluso os rapaces, e pode virse abaixo en calquer momento. La palabra es abandono, no podemos decir otra cosa, y por base, o sea, ya te digo que la parte que nosotros podemos la intentamos mantener lo más limpio posible, pero nosotros no somos capaces de abarcar todo. Los vestuarios, donde os rapaces cambian de roupa para terminar su actividad, como vedes están totalmente abandonados, porque os utilizamos para que puedan cambiarse en inverno e marchar nos coches secos. As duchas están todas abandonadas, non teñen ni cables, nin tubos conectados. A zona do váter non dispón de agua nin de cisterna. O lugar é propiedade da Mancomunidade de Cela, que lle lo cedeu para adestrar e que os informou de que, segundo un convenio asinado co Concello hai 20 anos, estes son os encargados do mantemento. Por iso, neste sentido, a petición é clara.
Adestrando en condicións insalubres, non temos agua, non temos luz, as portas están todas reventadas, incluso con cousas cortantes con risco para os rapaces. Pedimos diñeiro, non pedimos cartos para o club, o que pedimos é que se adecenten as instalacións, que se o día de mañá nos deixamos a escola ou desaparecemos, o que nos deron, o que aportaron vai quedarse aí. Portas, luz, auga, sinalización, unhas condicións mínimas para poder adestrar con seguridade e, á vez, poñer en valor unha área de natureza pública. Consultada a situación co Concello, trasládanos que de aquí ao verán levarán a cabo as actuacións que demanda o club. Diversos colectivos de Aldán en Cangas levan anos reclamando que se mellore a depuración na ría, que se separen as fecais das pluviais e que se construa unha estación de bombeo de maiores dimensións acorde con toda a poboación que ten a vila no verán. Dende hai unha semana as augas pasaron de ser zona A a zona B. Así traballan os navalleiros de Aldán. O seu marisco ata agora era o de mellor calidade de Galicia, de categoría A, que non precisaba depuración e podíase comer cru. Tamén era máis caro. Esta ría coa praia de Barra eran as dúas únicas que tiñan a catalogación de zona A. Iso quere decir que non temos que depurar. Entonces, moitos venres do ano tiñamos un moi bo precio no mercado, porque o mellor o sábado alguén urgelle ter na valla e tiña que vir aquí a comprala. Ahora, ao ser zona B, somos como o resto das rías, entonces, claro, chega o venres, a nosa navalla non vale para vender o sábado. En este caso é un interés comercial. Desde principio de mes pasou a categoría B pola perda de calidade das súas augas. Moitos colectivos da parroquia de Aldán levan anos avisando de que isto podía pasar e que había que mellorar os sistemas de depuración, separar fecais de pluviais e dimensionar a depuradoras e, sobre todo, a estación de bombeo que hai no centro da vila. Que toda esta ría que vemos aquí, bueno, estas dúas vilas, que serían, ou parroquias, que serían Aldán e Oío, van a unha estación, os residuos van, ou as aguas residuais, van a unha estación de bombeo, que está, bueno, pues aí na Alameda. Desde esa estación de bombeo vai a depuradora de Cangas. O problema que hai é que as augas non están separadas, as pluviais das residuais, entón no inverno cando chove, colapsa esa estación de bombeo e todas as aguas residuais das dúas parroquias van ao mar. Entón, o que nos fai baixar a categoría, non? O biólogo da confraría considera que a contaminación é letal pro marisco, sobre todo a química, e que compre facer un sistema depurativo que teña en conta toda a poboación que recibe Cangas no verán, un dos grandes núcleos turísticos de Galicia. Separar as aguas pluviais das fecais, é dicir, non pode ser que no saneamento no mesmo sitio se reciban tanto as aguas da chuvia como as augas fecais que veñen de edificios e casas. Eso sería o primeiro. O segundo é dimensionar o saneamento a poboación real, non a poboación que hai, é dicir, a poboación real que hai agora mesmo, esa non falo da poboación real que hai no inverno, senón a poboación real que hai aquí no verán. En 2024 xa pasou algo parecido e a situación remitiu, pero todos os colectivos de Aldán non queren que este pesadelo se repita e que se dean pasos para solventalo. No campo, a preocupación está na suba do prezo dos fertilizantes. A guerra en Irán está a provocar subas neste produto e tamén nos combustibles, polo que a situación de moitos profesionais empeza a chegarse ao límite. Os profesionais do campo galego están a sufrir as consecuencias do conflito en Irán dunha maneira preocupante. As últimas actualizacións nos fertilizantes dispararon os prezos, nalgún caso ata un 30%. Ademais, todo chega no peor momento. Coincidiu xusto co inicio da campaña de abonado e de compra de abono para millo, non? Entón, dispararonse os custes dunha maneira exaxeradísima e a segunda parte que dé habido a materia prima que fai falta realmente para abonar todo o que temos, non? Preocupa de maneira especial a situación caurea, que ademais é dos fertilizantes máis usados no campo, unha parte da que se emprega ben do Oriente Medio, polo que se está freando a súa chegada ao mercado europeo. Sobre todo en canto aos abonos ureicos, porque é o que máis escasea, non? A urea está moi escasa e está a un precio desorbitado. Estamos falando que a urea de fabricación subiu en torno a uns 200 euros a tonelada. Entre o sector existe tamén a idea de que non todo deriva do problema de Irán. Creen que son moitos os que empregan as situacións complexas para sacar rédito.
E supoño que detrás tamén hai unha parte grande de especulación. E as especulacións sabemos todos que encima do que hai poñerlle outro tanto, pois é difícil, non? Ao problema cos fertilizantes temos que sumarlle tamén outros golpes que recibiu o sector nos últimos meses. Entre eles, a baixada no prezo que se paga ao litro de leite ou a subida dos combustibles. Segundo os traballadores consultados, cada tractor pode chegar aos 1.000 euros de gasto ao día. Pois ahora mesmo con esta baixada do leite ao límite, pero isto non se vai aguantar. Isto non se vai aguantar. Ya, sobre todo do gasoil, porque estaban falando que casi doblou. Entonces, pois, a ver. Por sorte, algúns dos comercios adicados ao sector tiñan xa mercado o material antes do conflito, polo que non tiveron que subir tanto o prezo final. Para os demais, a esperanza atópase en que a guerra remate